O pleno ordinario de abril serviu para dar conta da boa saúde financeira da que goza o Concello de Ribeira. O alcalde expuxo as liñas xerais da liquidación do orzamento do exercicio de 2021, que arroxa moi bons resultados cun remanente de tesourería próximo aos 18 millóns de euros e unha partida para gastos xerais de 5,7. Os fondos líquidos ascenden a 8,6 millóns e a porcentaxe de endebedamento sitúase no 46%. Estamos a falar de un remanente de tesorería de cerca de 18 millóns, pero que é para gastos xerais estamos falando de 5.762.000, estamos falando de un porcentaxe de endebedamento a pesar pois, de seguir acudindo ao que son préstamos para basicamente fondos europeos e inversión, pois está no entorno do 46%. Estes datos confirman a exactitude nos cálculos á hora de presupostar os ingresos que deron como resultado unha previsión orzamentaria moi axustada aos ingresos reais. Cálculo do que foron a presupuestación de ingresos, que sempre decimos que é realista, a única forma de que realmente se comprobe é cando ven a liquidación e a conta xeral. E creo que se algo demostrou esta liquidación é que de novo foi un presupuesto en canto ao que supoñen os ingresos do Concello pois absolutamente realistas. Ademais da exposición dos datos económicos, a orde do día incluía outros puntos, entre eles a toma de posesión da nova concelleira do BNG, Cruz Rivadulla, que substitúe o ata agora voceiro nacionalista Xosé Antón Vázquez Cobas.